También esta mañana se presentaba la quinta edición del Festival Internacional de Música Pórtico do Paraíso, que se desarrollará entre los días 2 y 11 de marzo de 2012. Capilla Flamenca el día 2, José Manuel Álvarez y Andreu Riera el día 4, Raquel Alau, Daniel Oliveira y Alexander Melnikov el día 6 y de Orlando Consorte el día 11 forman este año el cartel de participantes. El Concello aporta un 60% del presupuesto del festival, mientras el resto lo aportan otras entidades privadas. La Xunta de Galicia, a través de Agadic, también colabora. Primeiro, combina patrimonio, é dicir, as actuacións non se fan en sitios correntes, senón que se fan aproveitando un patrimonio moi importante que ten a cidade de Ourense, me refiro aos edificios, instalacións. Segundo, combina educación, esa parte formativa, cas charlas, cas conferencias, cos cursos que se organizan ao redor do propio festival ou dentro da programación do festival. Terceiro, combina unha programación artística de moi alto nivel, o cual tamén é importante, non? Cuarto, creo que é precursor dun modelo o que irán tirando todos os festivais, que esa combinación do público-privado, non? Que garante, en certo modo, a continuidade do festival, este ou non este unha institución máis ou menos, é un festival que se apoia en moitas patas,